A sexta edición do Ameixa Rock amosará o lado máis roqueiro de Carril. O festival pon o broche ao verán de Vilagarcía con propostas para os días 31 de agosto e 1 de setembro. A primeira xornada a festa arrincará pola noite coa actuación da Duende Neta e unha das novidades, unha festa de disfraces de temática musical. Como novedade temos o venres un carnaval rock, que é así o novo que hai este ano. O faremos aí na Praia da Covacha, temos un novo espacio. Queremos cada ano ir metendo espacios novos dentro do pueblo para dinamizar toda a zona, non queremos centrarnos só nun sitio. O sábado, ao longo de toda a xornada, cultura e música irán da man. A sesión vermú correrá a cargo de Dani Barreiro en Friends. Xa pola noite o cartel estará encabezado por Miguel Costas, ex Siniestro Total. E pola noite, pois o plato forte, que é o festival, con Miguel Costas, dios, festicultores, tamén son dioses, con Desequilibrio Mental, un grupo que ven de Irún, que gañaron o concurso de bandas emerxentes, que se chama Blast Wave. A cita volve contar co apoio do Concello de Vilagarcía, peza clave este ano para conseguir o permiso de Portos de Galicia, tras os problemas que xorderán no relativo a taxas e avais para as actividades en terreo portuario. Fora desa temporada, desos días das festas no que concentramos todos, sino que gracias ao Ameixa Rock conseguimos que en Carril un fin de semana no que non están todas as festas de Galicia nese día, pois veña xente a Carril. Por qué? Porque van a vir a escoitar calidade, porque van a vir a disfrutar de bo ambiente. O Ameixa Rock mantén as súas rutas guiadas á Illa de Cortegada e as Olimpiadas Mariñeiras, que se celebrarán o sábado.